Bueno, pois despois da polémica dos pementos de Herbón, chega a polémica da leituga. Máis que polémica é que agora se abriu un debate social sobre que leituga é mellor. Porque, claro, nós mercamos leituga e dicimos, home, estará ben a leituga, será toda boa. Pois sei que non. Sei que non. Hoxe ides aprender moitísimo. Porque, mirade, a leituga que ten máis nutrientes é a leituga de folla solta e tamén a leituga romana. Pero despois, cal é a que ten máis vitaminas? Pois son as leitugas que son de cor escura, como por exemplo a escarola. E despois está a leituga iceberg, que eso xa che outro conto, porque claro, é a que máis se merca, a leituga iceberg. É a que menos ten de todo, menos nutrientes e menos vitaminas. En serio? Pois é que máis como? Pois mira, ti estás te nutrindo mal. Déxame o boli, porque deixache moitas cousas. Teño que apuntar eu isto de... Leituga romana e a de folla solta. A romana e a de folla solta máis nutrientes. E a escarola ou as de folla escura máis vitaminas. Vale, a ver. Poderás con eso. Veña. Que ti tes boa memoria. Imos mandar a unha das mellores, a unha froitería de Ourense, porque, Fátima, eu non dou collidos apuntes. A ver se me mostras a imaxe desas leitugas e vou apuntando. Dinos, Fátima. Pois sí, compañeiros, imos despexar moitas dúbidas porque igual na casa son desas persoas que, como a min, entran nunha froitería e mercan a leituga ao tolo, sin mirar cales son mellor ou peores nutricionalmente, é así, Julio? Sí, moitas veces pasa eso, sí. Pois hoxe imos a resolver esas dúbidas, a decir cales son mellor e un pouquiño peor nutricionalmente e para que son boas. Parece se facemos un ranking? Facemos un ranking, porque ainda que parezca que todas as leitugas son iguales ou parecidas, hai moita diferencia entre unha e outra. Pois veña, vamos a empezar por esta, que che parece? Esta... Que me tens que decir da Esta iceberg? leituga iceberg, por así dicirlo, é a menos boa. É saludable, pero é a menos boa. Por qué? Porque é unha leituga que leva conservantes. É unha leituga que ten moita cantidad de auga. Claro, é moi saciante. É moi nutritiva e despois apenas ten sabor. Eu esta leituga non entraría na miña dieta. O sea, sería das que ti descartarías a priori. Non a quero. Pero pola contra, a carón dese tiñamos a rizada, que é unha das que máis se vende, non? Esta leituguiña é a máis común de todas. E que tal vai nutricionalmente? Ben, aparte que esta leituga é unha leituga con sabor intenso. Esta leituguiña, unha chorre de aceite, un poquinho de area de sal e escusamos vinagre. E esta ten moito valor nutricional, que é boa. Ten moita vitamina K, é dicir, esta leituga é moi completa. Dime que é moi boa para o sistema inmunitario, o sea que nesta época é boa porque así non collemos catarriño. E aparte que esta é a que máis se vende, é a máis común, e o precio máis ou menos é a máis económica, esta leituguiña. E ao lado temos a escarola, que non sei se é escarola ou é baratola. Non, esta é escarola, bueno... Que tal? Que tens que dicir da escarola? Da escarola teño que dicirche que... Ten un sabor intenso, non? Ten, sí, aparte, bueno, o sabor, se non lle ven moito frío, ten un sabor ácido. E despois ten moita fibra esta escarola. O sea, é moi boa para o sistema, por exemplo, digestivo, non? Eso. Bueno, esta tómase máis nos invernos. Aquí en Ourense, en Navidad, así, noite boa, suele ser tomar tiramos por escarola. esta. E ahora imos coa gañadora, imos co podio. No número 1 temos a leituga romana. A romana, que é a gran descoñecida dela. E que ten de propiedades? Ten moitas vitaminas, moitos minerais, antioxidantes. Isto é moi rico en vitamina A, B e K. Despois leva minerales todos, e máis. É moi boa para a vista. Pois, que é moi boa é antioxidante. Esta para min é a máis completa. Para que, bueno, é a máis descoñecida porque, bueno, quizás sea a que menos se vende, porque estas suelen vir de 2 a 3 pezas. Entonces, pois, bueno, eu, sinceramente, quédome... Tú quedaste con esta? Carriza, de toda a vida. Bueno, pois aquí tedes, compañeiros, este valor nutricional das leitugas, e ahora cada quen que escolla a que mellor lle presta.